A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Llegué, mantivo hoxe en Ourense un encontro con máis de medio cento de representantes de entidades integradas na Asociación Provincial de Empresarios da Construcción de Ourense. A Llegué agradeceu a invitación á xornada de traballo enmarcada na fundamental cooperación entre as administracións e un sector que está a amosar o seu compromiso, dixo. Incidiu neste senso que deste continuo diálogo están a xurdir moitas propostas diante do reto que se marca a Administración Autonómica para duplicar o parque público residencial en Galicia nesta legislatura. A conselleira apuntou que xa están en marcha máis de 2.200 vivendas públicas en distintas fases de execución, 900 xa en construcción, das que 64 están na cidade de Ourense, en Cambedo da Raia. Entre as medidas da Xunta para impulsar a construcción de nova vivenda, a titular de Vivenda destacou tamén que a Administración Autonómica ten modificado a normativa para facer máis áxil habilitar só o que permita seguir construindo.